Os anos pasan, o alumnado cambia, pero a escola de Aralde continúa sen ter unha cuberta. Un ano máis os pais e nais dos escolares volven a mobilizarse para reclamar ao Concello que comece a obra. As protestas tamén se suman os avós, que no seu día xa reclamaron a cuberta para os seus fillos e agora o fan para os seus netos. Que é unha vergonza. Vímolos buscar a escola aquí cando chove, tens que entrar para dentro, si ven daqui a chuvia que ven sempre do sur. Isto aquí é un charco de agua. Tiñades que vir un día cando chove. E se eles xa aprobaron o ano pasado, por que non fixeron no verán antes de que empezara o cole? Os pais e nais aseguran estar moi contentos coa escola unitaria e as súas medidas anti-Covid, pero denuncian que a falta da cuberta pon en risco o protocolo sanitario. Non é lógico que, por exemplo, cando foi que se empezou o curso escolar, trouxeron unha chica da limpieza, durou unha semana. Que pasa, que para o cole de Aralde só hai un presupuesto para pagar a unha persona de limpieza unha semana? Din que temos que fomentar, según a sanidade e todo o que tal, que os nenos ten o máximo tempo posible ao aire libre. Estamos en Galicia, aquí botamos mitad do curso escolar chovendo. Que vamos sacar aos nosos nenos á chuvia? Despois por un resfriado ou polo que sea, por medidas de Covid, non podemos traelos ao cole. Que facemos os pais que traballamos? Deixámolos na casa e perdemos o noso traballo? Os proxenitores culpan directamente ao alcalde. Son conscientes de que non é a súa competencia, pero pídenlle que cumpra coa súa promesa. Nosotros queremos llevarlo a pleno con un partido político esta semana y él quiere que vaya el mes de noviembre. Si él da su palabra, yo no entiendo por qué falta su palabra, porque tiene que salir en la página web que se va a construir el tejado aquí, si no es verdad. As protestas dos pais e nais de Aralde chegaron ao pleno municipal da man de Marea da Vila. Dende o goberno aseguraron que manteñen o compromiso e que están a piques de concluir a súa tramitación.